Ana Rodríguez non era feliz no seu traballo. Pasou por diante dela unha oportunidade de dar un cambio radical á súa vida e decidiu aproveitala. Así nacía Amoras, un proxecto polo que recibiu o Premio Comercio Galego na categoría de emprendemento e agora é unha das 3 nominadas ao Premio Muller Rural Galega. Eu era traballadora por conta allea e un día decidín que eso non me facía suficientemente feliz e apareceu a oportunidade de coller unha froitería que o señor se xubilaba e acollín e logo viñeron todas as cousiñas unha detrás doutra. O negocio era un negocio totalmente tradicional de unha froitería de venta diaria e tiña algo de reparto, pero pouco a pouco fomos innovando un pouquiño para cambiar ese negocio. E facemos a venta a domicilio e empezamos cas redes sociales e, innovando un pouquiño todo. Hoxe conta con 3 froiterías. As 3 eran negocios que ían pechar por xubilación dos seus respectivos propietarios e ela soubo darlles unha nova vida, aplicando un mesmo modelo. Un modelo no que, ademais, apostou por favorecer a conciliación. Cando eu collín as fruterías, o seu horario era mañá e tarde. Que pasaba? Que eu vía que por a tarde non era 100% rentable abrir, porque o que se facía non era suficiente. Entón decidín cambiar e facer de 9 a 2. Que pasaba? Que había moita xente que de 9 a 2, xente que che quería axudar e quería facerche a compra a ti, non era posible que viñese a esa hora. Entón, aí empezamos a facer pedidos por WhatsApp, deixamos yo donde eles nos digan. O primeiro pedido é un pouco máis complicado porque igual non sei como che gustan os plátanos, non? Entón tú dirme, gustanme así, así, e ahora xa temos clientes fixos que nos mandan o pedido e gestionamos para poder deixarlo en algún sitio que sea bo para os dous. Agora o seu novo proxecto é unha food truck coa que levar a froita a calquera evento. Verémola este ano no Ourense Fest.